familias. Queremos comenzar este vídeo ampliando o concepto de carga mental. Este termo foi utilizado por primeira vez por Susan Welser en 1996. Que é a carga mental? Nas tarefas domésticas hai algunhas que son físicas, que son as que temos que facer, pero tamén hai moitas tarefas que temos que acumular e organizar nas nosas cabezas. A compra, pensar en cando poñer a lavadora, a cuestión organizativa, tamén que hai un gran debate sobre o asunto sobre as sábanas das camas, cando cambiaras, cando non, a cuestión de reunións de AMPAs profesionales, de disfraces de Entroido, de Samaín, estas tarefas ás que se fai referencia neses interminables grupos de WhatsApp que tedes en moitas AMPAs e en moitos grupos de aula. Todas estas cuestións cotidianas que ocupan as nosas mentes poden parecer pouco trascendentais, pero ocupa a vida e o cuidado das persoas que estamos cuidando e das persoas que compoñen a unidade familiar. Esta carga mental recae principalmente sobre as mulleres. Para ilustralo, só temos que pensar na película de Padre no hai máis que uno. Creo que era na primeira parte, cando o personaxe de Santiago Segura, que interpreta Santiago Segura, ten que facerse cargo de todas as cuestións familiares cando a súa muller se marcha de vacacións. A cuestión da corresponsabilidade tamén se refire a estas tarefas e ao compartir, porque facer é unha cousa, pero pensalo e organizalo tamén leva tempo. Gustaríame agora darlle un repasiño a como nos expresamos cando nos referimos ao reparto de tarefas e a corresponsabilidade na casa. Por exemplo, esta frase de a miña parella axúdame moito porque téndeme a roupa, sácame moito traballo. E digo, ollo cos tempos verbales, téndeme a roupa, téndeme solo a miña roupa ou tende a súa, a miña e a de toda a familia. Este é un chip que nos está costando cambiar dentro das nosas estruturas mentais. Tamén, por exemplo, outra frase, o meu fillo axúdame recollendo o seu cuarto e facendo a súa cama. Es que non é unha cuestión de axudar, é unha cuestión de reparto de tarefas dunha maneira corresponsable. O fogar non é responsabilidade de unha única persona donde os demais lle quitan carga ou lle axudan. O fogar é un espacio onde todas e todos convivimos, todas desordenamos e todos nos repartimos as tarefas en equipo. Creo que este vídeo está quedando un poquinho obvio, pero ni tan obvio ha de ser cuando as estadísticas todavía nos ofrecen datos terribles sobre o reparto de tarefas desiguales nas familias e os tempos que cada quen adica a estas cuestións compartidas ou compartibles. Abordemos entonces estas cuestións prácticas. Hai moitas cousas que facer, moitas que organizar, moitas cousas que pensar e temos que compartilas entre todas e todos. Este compartir é en parte negociación, en parte criterios xustos e en parte unha acción adulta. Somos as persoas adultas as que facemos este reparto e despois facemos o pacto e o compromiso entre todas as persoas que integran a familia para que cada cual faga a súa parte. Tamén hai elementos importantes. Xa vos dixen que me estaba quedando o vídeo un pouco obvio, pero ás veces hai que revisar ese obvio e o obvio está tamén nos tempos. Nesta cuestión dos tempos, se hai unha persoa que ten máis carga laboral, máis horas de traballo, lóxicamente a distribución ten que ser diferente, pero iso non significa que teña que ser asumida únicamente por alguén que non traballa ou que traballa menos horas. Estamos, como comentábamos, nunha distribución equitativa. Outra cuestión que tamén é un pouco delicada é a cuestión de que o faga quen o saiba facer. Isto sempre o facemos
e ao final acabamos volcando as responsabilidades sempre nas mismas persoas. E digo, bueno, pois se non o sei facer, aprendo. Coa cociña, por exemplo, hai xente que ten máis habilidades, máis experiencia e esta frase que se dice, me leva menos tempo facelo eu que ensinar a facelo. Claro, pero é que aprender é algo moi positivo. Ese enfoque de que xa o fago eu, quizás sexa mellor que aprendamos a facelo un poquinho todos, sobre todo porque as nosas crianzas lle estamos dando tamén un modelo relacional e de organización para o futuro e habilidades tamén para vivir de xeito independiente en ese futuro. Como dice miña nai, o saber non ocupa lugar e as cousas do fogar apréndese e o que ten que ser aprendido, pois ten que ser tamén ensinado. Non levamos no ADN e que a xente sabe a cuestións de mecánica porque sí, sabemos as cuestións de mecánica porque as aprendemos. Sabemos as cuestións de cociña porque as aprendemos. Non é a cuestión de xénero, é unha cuestión de quen ensina a quen facer que cousas. Bueno, esperamos que estas ideas vayan calando pouco a pouco e que tamén encaixen na vosa organización familiar. Hasta aquí o vídeo de hoxe. Gracias pola escoita de ICA Familias.